Benvidos ao debate, un espazo de análise e contraste de perspectivas para afondar nos textos e nas grandes ideas que nos definen. E, sabes, cando observas as estrelas no ceo nocturno, tes, digamos, dúas formas fundamentais de interpretar o que ves. Sí, supongo que depende do teu estado de ánimo, non? Exacto. A ver, podes pensar que a humanidade, na súa necesidade de atopar sentido, pois trazou constelacións imaginarias, uniu puntos de luz con un fío narrativo para non sentirse sola nin desprotexida na escuridade. É un acto profundamente relacional e humano. Claro. Ou, pola contra, podes pensar que eses puntos de luz sempre estiveron colocados nunha orde precisa, seguindo unha mecánica celeste totalmente implacable. Iso é, unha arquitectura cósmica obxectiva, vaya. Unha estructura que xa existía moito antes de que nos fósemos sequera capaces de mirar cara arriba. Pois hoxe, neste debate, imos aplicar justamente esta mesma tensión a un texto fascinante. Imos analizar os comentarios exegéticos de Marino El Tabut, especificamente a súa análise do 19 de abril de 2026. Sí, as lecturas do terceiro domingo de Pascua. Efectivamente. E para que nos estea escoitando, bueno, pode parecer que estamos a piques de debater un simple detalle semántico, un tempiño verbal nuns textos antigos, pero o que está en xogo aquí, o que imos debater, é como entendemos a propia naturaleza do texto e, no fondo, a naturaleza de Deus. Eu vou defender a perspectiva relacional. E eu representarei, digamos, o enfoque máis obxectivo e estructural desa pasaxe. Porque, a ver, en todos eses textos que cita a autora, latexa unha palabra moi específica, un concepto ineludible que Tabut sinala cuidadosamente, que é ese cumpría. O famoso il fallait en francés, claro, cumpría que o Cristo padecese. Iso é a nosa pregunta central hoxe, é xustamente esa. Cando os textos bíblicos afirman que este sufrimento tiña que ocorrer, de que tipo de necesidade estamos a falar realmente? E aquí é onde nos dous imos chocar. A miña postura neste debate, lendo a SSS de Tabut, é que esta necesidade puramente pedagóxica e, como decía antes, relacional. Xa, o sea, que non é un mandato obxectivo. Para nada. Ese cumplía non é unha exixencia xurídica nin unha factura de Deus, é unha necesidade nosa. A humanidade precisaba ver de forma completamente tangible que o amor de Deus pode enfrentarse ao odio absoluto e a morte. E aínda así seguir sendo amor. Foi unha necesidade de revelación, sabes? Para espertarnos. Entendo, pero eu abordo isto partindo da base literal do que os propios apóstolos predican no texto. Baseándome nesas mesmas lecturas, defenderé que o sufrimento de Cristo descríbese explícitamente como parte dun desiño ben establecido e da presciencia de Deus. Un plan rígido, entón. Un plan arquitectónico. A cruz non foi só unha ferramenta didáctica improvisada. Aconteceu porque existe un plan obxectivo, unha orde estructural ditada, e cito, dende antes da fundación do mundo. Para min é a realización dunha arquitectura cósmica ineludible. Bueno, entón, imos meternos directamente na mecánica de como funciona esta salvación segundo o texto. Porque a primeira carta de Pedro aborda isto moi frontalmente e creo que me dá a razón. A ver. Pedro dilles aos fiéis que foron rescatados, sí, pero a autora aclara e faino rotundamente que non hai ningún mercadeo aquí. Di que non foron rescatados con ouro ou prata, con bens corruptibles. A liberación non é un intercambio financeiro, escuro, nin un troco. Estamos de acordo en que non é un mercadeo financeiro, claro, Tabut é moi clara niso. O ouro e a prata non pintan nada aquí, pero cuidado con dar o salto de non é financeiro a decir que non ten unha mecánica estricta. Como? Pois que Pedro non se queda aí. O texto ten máis capas. Non, dende logo que non se queda aí. Di que son rescatados da conducta superficial herdada dos seus pais. O rescate é relacional, atinxe a conducta. Déixame poñer un exemplo de como eu vexo o mecanismo de todo isto. A ver que che parece. Dile, non? Non se pon a probar combinacións para satisfacer as exixencias mecánicas do cadeado. Colle un machado e racha a porta. O que importa é a relación, o rescate inmediato, a pura gratuidade. Cando Pedro fala do sangue do Cordeiro, fala da festa da Pascua, da saída de Exipto. É a festa da liberdade onde Deus racha as portas para ceibar ao seu pobo. É pura graza, nunha resolución dunha fórmula matemática. É unha analoxía moi bonita, de verdade. Pero a túa analoxía ignora un detalle crucial de toda esta exégese. Cal?
Que Deus non é o pai rachando un cadeado alleo co machado. Deus é quen deseñou o universo inteiro. O universo é o cadeado, por así decilo. Bueno, eso é levar a metáfora un pouco lonxe, non crees? Non. Fíxate na evidencia do texto. Pedro utiliza unha frase moi específica. Di que foron rescatados polo sangue precioso dun cordeiro sen defecto nin mancha. Esa frase, sen defecto nin mancha, non é unha poesía xenérica, é vocabulario estrictamente litúrgico e legal do Levítico. Estás a decir que a cruz é basicamente unha fórmula química que Deus tiña que completar? Unha receita? Non, estou a decir que cando Deus establece rituales de pureza durante séculos e séculos no Antigo Testamento, pois non está a facer teatro. A precisión nese vocabulario de Pedro demostra que o evento da cruz debía cumplir con requisitos rituais moi específicos para rectificar unha orde cósmica rota. Pero eso soa a unha exigencia burocrática, case. Non burocrática, senón estructural. O código numérico do teu cadeado, seguindo a túa metáfora, importa moitísimo. A porta ábrese só porque se cumpriu unha lei fundamental da realidade, un diseño estructural, onde o derramamento de sangue do sacrificio ten un peso obxectivo, non só simbólico, para dar pena ou empatía. A xustiza cósmica, ten as súas propias engrenaxes. Xa. Pero fixadivos nunha cousa, tanto ti como os que nos escoitan e se preguntan por que importa tanto esta distinción. Se a cruz é un requisito técnico, un código que o propio Deus Pai exixe para perdoarnos, iso lévanos a unha fenda teolóxica perigosa que a propia Tabut advierte claramente. Reférese a pensar que Deus necesita castigar a alguén. Exactamente. Isto lévanos directamente ao famoso episodio de Emaús no Evangelio de Lucas. Cando Xesús se autopa cos dous discípulos que foxen de Xerusalén, tristes e derrotados. Sí. Exacto, eses mesmos. Xesús formúllalles a pregunta clave de todo o noso debate. Non cumpría que o Cristo padecese para entrar na súa gloria? Tabut fai unha advertencia exegética rotunda aquí, moi rotunda. Di literalmente que interpretar ese cumpría como que Cristo tiña que sufrir para merecer entrar na gloria ou para pagar unha débeda ao Pai e cito, unha tentación que traizoa as Escrituras. Sí, niso Tabut é tallante. É que Deus é só amor e don. Non necesita un sacrificio sangüento para aplacar a súa ira ou para cadrar os seus balances cósmicos como se fose un contable. O cumpría refírese exclusivamente a que o amor ten que ir até ao final para que a nosa cegueira, a nosa dureza de corazón, por fin ceda e rache. A ver, estou de acordo nunha cousa. Ninguén está a defender aquí un Deus iracundo sedento de sangue. Ese é un espantallo clásico. Pero a idea de que o cumpría fose só unha estrategia pedagóxica, só unha demostración, choca frontalmente co comportamento de Xesús nese mesmo camiño a Emaús. En que sentido choca? Pois se todo isto é só unha demostración extrema de empatía divina para conmover os nosos corazóns duros, por que a resposta de Xesús é tan severa? Por que é tan profundamente intelectual con eles? A que te refieres con severa? Ao comezo da charla? Sí, a que non os abraza e lles di «Ai, mirad as miñas feridas, mirade canto vos amo, non estedes tristes». Eso sería o puramente relacional. Pero o primeiro que lles di é «Espíritus en inteligencia, como o voso corazón é lento para creer todo o que os profetas dixeron?» É dicir, repréndeos intelectualmente. Bueno, están cegos ante a verdad. É normal que os reprenda un pouco. Xa, pero despois, que fallo texto? Di que partindo de Moisés e de todos os profetas, interpretoulles en toda a escritura o que se refería a él. Está a explicarlles a Biblia, claro. Fai unha clase de SSS. Pero por qué? Esa é a cuestión. Fano porque a verdadeira intelixencia a que Xesús apela non é a intelixencia emocional, é a capacidade de recoñecer a estructura obxectiva da historia. Entón crees que lles está dando un mapa arquitectónico? Totalmente. O cumpría significa que as pezas do universo, dende Moisés, encaixaban dunha única maneira posible. Para os xudeus do século I, o Mesías tiña que ser un libertador político, un guerreiro triunfante. Xesús tivo que facerlles unha revisión textual exhaustiva, porque a cruz non foi un accidente que Deus tivo que aproveitar para dar unha lección. Foi a clave de bóveda de toda a arquitectura divina dende a creación. Se non fose unha necesidade obxectiva, o repaso a Moisés pois sobraba completamente. Dis que o estudo de Moisés sobraba se non era un plan obxectivo.
Pero iso é porque ti sigues vendo a Deus como un mestre reloxeiro e a historia como un reloxo mecánico, onde todo está predestinado. Tabud lévanos nunha dirección moi distinta ao falar da longa paciencia de Deus. Unha paciencia que requere anos de profecías, iso dende lago. Exacto. E eu estou seguro de que non hai mellor exemplo de como funciona realmente este plan que analizar como os apóstolos usaban os salmos nese primeiro momento. Supollo que te vas a referir ao Salmo 16, o que cita Pedro no seu discurso de Pentecostes, non? Ese mismo, deulo no clavo. Cando no capítulo 2 dos Feitos dos Apóstolos, Pedro levántase a predicar, cita este salmo que di: «Non abandonarás o teu amigo a corrupción». Unha profecía da resurrección clara e meridiana. Unha lectura obxectiva mecánica como a túa diría xustamente iso. Diría que David escribiu esas palabras sabendo exactamente que no ano 30 da nosa era o Fillo de Deus ia resucitar físicamente dunha tumba en Xerusalén. E que problema hai con esa lectura? A min pareceme bastante razoable. De feito, é o que parece indicar Pedro nas súas palabras. O problema é que a historia exegética demostra que non foi así en absoluto. A autora explícalo de xeito brillante no texto. Orixinalmente, ese salmo non era unha profecía literal sobre a resurrección dun individuo. Entón, que era? Era un rogo colectivo de Israel. O pobo estaba rodeado de idolatría e un crente pide a Deus que manteña súa relación con eles, que non permita que a nación sexa destruída polos seus pecados. Foi moitísimo despois, apenas 2 séculos antes de Cristo, cando a idea da resurrección individual comenzou a xermolar no xudaísmo, e foron os primeiros cristianos os que, a lur do que pasou na Pascua, viron nese texto un anuncio da resurrección de Xesús. A ver, eso está moi ben dende o punto de vista literario. Estás a describir unha evolución orgánica da literatura hebrea, o cal é un feito histórico aceptado. Non. Estou a descrever unha revelación relacional. O deseño de Deus non é un guión rígido que os humanos van lendo liña por liña dende o primeiro día. É un acompañamento vivo. Deus susurra, espera e adapta a súa mensaxe á capacidade de comprensión da humanidade en cada época. Pero eso quítalle peso á autoridade do texto, non crees? O contrario. A profecía non é adiviñar o futuro mediante unha bola de cristal. El era o presente coa certeza de que Deus nunca nos abandona a corrupción. Esa fluidez demostra que o cumpría é a máxima expresión desa fidelidade adaptativa. Non é a culminación dun manual de instruccións obxectivo redactado ao principio dos tempos. A explicación histórica do Salmo é precisa, concedo iso, e concordo en que os textos adquiren capas de significado co paso do tempo, pero tes que mirar o que Pedro fai con esa evolución nun momento crítico. Cando Pedro fala coa multitude en Pentecostés, el non se pon a darlles unha charla sobre a evolución literaria da poesía hebrea para confortalos. Non, claro que non. Dilles directamente que o Salmo falaba de Cristo. Fai máis que iso. Pedro afirma categóricamente ante miles de persoas: como David era profeta, viu por adiantado a resurrección do Cristo. Fixadevos nisto que é clave. Di, viu por adiantado. Cando o texto di que Deus obra por presciencia, é dicir, por coñecemento previo, significa precisamente que Deus non está a reaccionar en tempo real como ti suxeres. Bueno, é unha forma de falar de Pedro. Non é só unha forma de falar. Escribiu o guión antes de que o teatro fose construído. Dende a perspectiva de Pedro nos Feitos dos Apóstolos, non se trata de que a interpretación dos textos evolucionase cómodamente para adaptarse á tragedia da cruz e así ofrecer un pouco de consolo barato. Trátase de que os humanos por fin descobren e comprenden o enorme deseño arquitectónico que estivo permanentemente intacto aí debaixo. Pero escouta como soa iso. Iso soa que os humanos son só peóns nun taboleiro de xadrez movidos por unha man invisible. Non son peóns, en absoluto, pero o tabuleiro ten regras. Pedro, ao recibir o Espírito Santo, decátase de que os planos do edificio xa os debuxara David, séculos atrás. A resurrección autentica esta orde preexistente. O que Xesús chama entrar na súa gloria e o que o Salmo chama a eternidade de delicias son realidades obxectivas. Son lugares na estructura da realidade ás que Cristo accedeu porque cumpliu os requisitos do deseño. Non é que Deus estea improvisando unha pedagogía bonita, é que existe unha verdade monumental oculta á vista de todos ata que chegou o momento exacto da súa execución. Vale, fagamos unha pausa aquí e miremos o resultado humano de todo isto que dis. Porque a psicoloxía de Pedro é xustamente a peza que fai encaixar todo o meu argumento sobre o relacional.
A psicoloxía de Pedro. A ver por onde vas. Sí, para quen nos estea escoitando, fagamos un pequeno exercicio de empatía. Pedro é o home que unas semanas antes estaba absolutamente aterrado. Negou a Jesús ante unha simple criada porque tiña un medo pavoroso de ser arrestado e torturado. Sí, a súa negación é un punto moi baixo para él. E agora, de súbito, segundo os feitos dos apóstolos, está de pé na rúa, predicando abertamente, sen medo, ante as mesmas autoridades que executaron ao seu mestre. A propia Tabut sinala que esta transformación radical é o verdadeiro milagre aquí. Eu pregunto, que mecanismo produce un cambio psicolóxico tan extremo nunha persona? Pois a constatación da verdade, ver a persoa resucitada. Gratuidade, diría eu, un plano técnico, un decatarse de que o universo funciona como un relollo segundo os textos antigos, iso non cura a cobardía de ninguén. Descubrir que es parte dunha arquitectura cósmica pode darche asombro, quizás un profundo respecto intelectual, pero dígocho eu, iso non arranca o medo á morte do teu peito. E que o arrinca entón? O que cambia a Pedro é decatarse de que cando el fuxiu, cando el fallou miserablemente, Deus non o expulsou do sistema por romper as regras. A revelación de que a cruz non foi un castigo cósmico, senón a proba absoluta de que o amor de Deus chega ata os sumideiros máis fondos do fracaso humano. Iso é o que che dá valor. É unha revelación puramente relacional. Dis que un plano técnico non cura a cobardía, pero eu non podría discrepar máis profundamente contigo nisto. A ver por qué? Porque se ti descobres que as leis do universo non están do teu lado, tes medo, claro, é lógico. Pero o que Pedro presenciou na resurrección foi a ruptura das propias leis da física e da morte. E iso non é só un «ai, Deus quéreme incondicionalmente». Iso é moito máis grande. Pero el experimenta o perdón. Experimenta o poder. Iso é, o Deus que creou este universo ten a supremacía sobre a morte, e este evento foi orquestrado dende antes da fundación do mundo. Descubrir que estás apoiado na única verdade arquitectónica inamovible de todo o cosmos é exactamente o que che dá o valor de enfrontarte aos romanos, ás autoridades do templo e a quen faga falta, porque sabes que a estructura do universo está debaixo dos teus pés. Xa, pero entón, por que Pedro, na súa primeira carta, usa tantas veces o concepto de temor de Deus? Si é só entender que estás do lado gañador da historia, o termo non encaixa moito coa túa teoría. A autora dedícalle moito espazo a isto no texto. Advirte que a crainte de Dio, o temor de Deus, adoita mal interpretarse. Sí, adoitamos pensar en medo cerval. Exacto. Pero non é medo a un xuíz imponente que vixía a súa arquitectura para ver si pisaches fora da liña. Tabut define como, e cito, unha actitude filial feita de ternura, de respecto, de veneración e dunha confianza total. Ese vocabulario, filiación, ternura, confianza, todo iso só pode nacer dun encontro relacional con pai. Non nace da reverencia pola precisión dun código ou dunha estructura. Bueno, a ver, ninguén disputa que a tenrura sexa o resultado ou sexa a experiencia vivida polo crente. Iso é fermoso, é certo. Pero debemos separar a experiencia subxetiva do crente do mecanismo obxectivo que fai posible esa experiencia. Lembra unha cosa moi importante. A audiencia de Pedro en Pentecostés estaba formada por xudeus piadosos. Sí, xente que viñera para a festa. Eles xa creían en Deus, xa creían que Deus era un pai para Israel e coñecían a tenrura dos salmos. O que lles faltaba non era a idea xeral do amor de Deus, iso xa o tiñan. O que lles chocaba era o escándalo da crucifixión, que para a mente xudía da época era unha maldición explícita da lei de Moisés. Era o fracaso absoluto do proxecto mesiánico, claro. Exacto. Era intelectualmente e teológicamente inaceptable para eles, e a única forma na que Pedro logra que miles de esas personas se conviertan ese mismo día non é apelar exclusivamente á emoción dicendo «Xesús morreu para demostrarnos canto nos quere». Iso soaríalles a excusa barata para xustificar a un falso mesías que foi derrotado pelos romanos. Entón, que fixo? Pedro ten que usar a arquitectura textual. Usa o intelecto, como fixo Xesús en Emaús, fai que as pezas proféticas encaixen con un nivel de precisión que, como di o texto, os deixa co corazón compunxido. A presencia de Deus orquestrou un nivel de cumplimento tan exhaustivo que exixe e, literalmente, exixe que nos inclinemos ante a maxestade do seu deseño. Para min, é a arquitectura obxectiva o que lle dá a fe cristiá o seu peso e a súa gravedade na historia, e o que evita que se convirta nun mero conto inspirador.
Acepto que Pedro usa as profecías, iso está no texto e innegable, pero vuelvo ao centro da reflexión de Tabut. Para min, a lectura atenta deste comentario ilumina os textos clásicos revelando a un Deus puramente doador. Sí, concedo que o texto usa a linguaxe do cumpría, e que apela ás escrituras e parece describir un mecanismo ineludible. Por que o é? Pero todos eses son simplemente os vehículos, sabes? As ferramentas narrativas da época e da súa cultura para lograr unha única cousa: arrancar a humanidade da súa cegueira existencial. Non hai matemática nin balance litúrgico que satisfacer. O sufrimento era a lente indispensable e a única maneira de que os discípulos de Maús pasasen da desesperación total a ter o corazón ardendo. É, ao meu ver, un acto supremo de paciencia e de amor para sandar a nosa conducta superficial. Pois, pola miña banda, sosteño que diluir toda a estructura do material ata deixar a son unha revelación do amor é obviar a inmensa gravidade do que afirman Lucas e Pedro nos textos. As escrituras aquí debuxan un universo fondamente estructurado. A presencia de Dios non é unha simple capacidade de adaptación sobre a marcha, é o coñecemento e a execución dun deseño ben establecido. Un plan ríxido ata o final. Un plan perfecto. A pasión e a resurrección non foron ferramentas didácticas improvisadas ante o noso fracaso, son a pedra angular sobre a que se construíu todo o demais desde a fundación do mundo. O amor divino do que ti falas é inmenso e real, diso estou convencida, sen ninguna dúbida, pero opera precisamente grazas a e dentro de este rigor arquitectónico insoslayable. Bueno, é un contraste profundo entre as nosas posturas, dende luego, pero creo, sinceramente creo, que hai un terreno onde ambas perspectivas coinciden plenamente lendo a análise de Tabut. Cal, dirías que? É a enorme sofisticación intelectual e espiritual desta primeira xeración de cristiáns, xa fose Pedro falando a miles en Xerusalén ou escribendo anos despois ás comunidades cristiás de orixe pagá. Todos eles rexeitaron por completo calquera reduccionismo, rexeitaron a idea dun Mesías simplemente político, militar, e rexeitaron absolutamente a idea da salvación como unha transacción comercial vulgar, iso de pagar con ouro e prata. Nisto creo que estamos completamente aliñados. Totalmente de acordo. A exexese que vimos hoxe demostra que os textos bíblicos demandan unha leitura que fuxa da simplificación. Ambos os dous enfoques, tanto que ti defendes dunha revelación baseada no amor empático, como o meu enfoque dun deseño cósmico obxectivo, exixen un esforzo intelectual enorme do lector contemporáneo. Iso é indiscutible. Obríganos a transcender as nosas concepcións transaccionais, as nosas ideas modernas de como funcionan as cousas, para enfrentarnos ao misterio dun Deus que non actúa segundo a nosa comodidade. É un desafío continuo a nosa intelixencia e tamén a nosa fe. E iso é o que demostra o inmenso valor de someter as escrituras a este tipo de tensión, de lelas a través de múltiples ópticas en lugar de quedarnos cunha lectura plana e superficial. Ao final, podes achegarte aos textos do terceiro domingo de Pascua vendo un proceso vivo, fluido, donde o amor adapta a súa revelación para curar a nosa cegueira paso a paso. Ou podes achegarte vendo a impresionante manifestación dunha maxestosa precisión cósmica trazada dende o principio dos tempos. Un misterio que se resolve dende a relación persoal, ou unha verdade arquitectónica que estabiliza todo o universo. Xusto. Así que a próxima vez que mires as estrelas, pois quizáis teñas a mesma dúbida. Preguntarate se o que ves é a historia dun amor infinito debuxando fíos de luz no escuro para que atopes a túa resposta cando máis o necesites. Ou se, dende antes do primeiro mencer, o universo enteiro foi construído con absoluta precisión matemática para colocarche exactamente nese punto baixo a súa luz. Non hai respostas sinxelas, só o prazer de seguir explorando estes grandes textos. Ata a próxima, o debate.